A EDAR de Ribeira contará cun investimento de 718.000 euros. Así o avanzou a sú delegada do Goberno na Coruña, Pilar López Riobo. O objetivo deste investimento contemplado no proxeto de Orzamentos xerais do Estado para o 2019 é dar resposta ás demandas dos veciños. Estes 718.000 euros están destinados a actuacións de mellora para o control de cheiros na estación depuradora de augas residuais. Xa no mes de novembro do ano pasado fixose unha xudicación por máis de 300.000 euros dunhas obras neste sentido. Pilar López Riobó sinalou que o goberno garantiu para o sur da provincia da Coruña un investimento de máis de 52 millóns en infraestructuras e dotacións para este ano, a través duns orzamentos que cualificou de realistas e executables. Entre os investimentos previstos destacou de maneira especial a destinadas obras da Estación Intermodal de Santiago para as que se reservaron este ano de 17 millóns de euros a dedicada construcción da de autovía entre Santiago e Lugo a A54 cun total de 35 millóns. Entre os investimentos previstos destacou de maneira especial a destinadas obras da Estación Intermodal de Santiago para as que se reservaron este ano de 17 millóns de euros a dedicada a construcción da autovía entre Santiago Lugo a A54 cun total de 30,5 millóns e a relativa ao aeroporto de Abacolla de 3,1 millóns. Por iso, 2019 será un ano especialmente importante para avanzar na tramitación de algúns deses proxectos reclamados e que quedaron bloqueados ou paralizados polo anterior goberno. Neste sentido, lembrou que nos últimos cinco anos o PP deixou sen executar en Galicia 2.000 millóns de euros que orzara. Son uns orzamentos realistas que garanten investimento que permiten contemplar grandes proxectos e dar continuidade a outros, uns orzamentos realistas para executar e para que Santiago Ribeira e a súa contorna avancen. E son uns orzamentos progresistas que garanten os ingresos cunha política contributiva que protexa as pequenas e medianas empresas, que protexa as familias con rendas medias e rendas máis baixas, indicou